Ola, moi boas. Benvidos ao meu canal. Vou tentar explicarvos un exercicio de linguaxe musical silábica. Este exercicio vai nos axudar a comprender os exercicios de percusión tradicional galega que eu vou colgando aquí e cos que estou aprendendo a tocar a percusión tradicional que quero compartir convosco. O primeiro que temos que facer é poñer un metrónomo a 40, por exemplo. O metrónomo é o mellor amigo do músico, non nos debemos de esquecer e debemos de utilizalo frecuentemente no estudo da percusión. Imos utilizar unhas sílabas para medir a nosa primeira figura, que imos chamar negra. A negra dura un pulso, e un pulso é cada un destes golpes que está a dar o noso metrónomo. Entón, imos utilizar as seguintes sílabas. Un, i, dous, i, tres, i, ca, i. Simultaneamente, damos un golpe ou batemos coas nosas palmas ou con calquera instrumento de percusión. Neste caso, eu estou facendo o borde da miña caixa. E vou facer outra vez. Ca, i, un, i, dous, i, tres, i, ca, i. Outra secuencia. Un, i, dous, i, tres, i, ca, i. Outra. Un, i, dous, i, tres, i, ca, i. Cada unha destas secuencias é un compás de 4 pulsos. Pode haber compases de 2 pulsos, que serían 1 e 2 e 1 e 2 e, por exemplo, o paso dobre. Pode haber compasos de 3 pulsos, que sería 1 e 2 e 3 e 1 e 2 e 3 e 1 e 2 e 3 e etcétera. Debemos de dominar completamente estas sílabas e estos golpes con metrónomo a 40 antes de seguir. Se nos costa con números, tamén podemos utilizar unha palabra monosilábica que coñezamos. Por exemplo, sal. Sal, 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 sal. A seguinte figura que imos aprender é a corchea. Se dividimos unha negra en 2 partes iguais, sainos a mitade do tempo, é dicer, unha corchea. Entón, para medir as corcheas, imos utilizar exactamente as mesmas sílabas, pero dando os golpes non só no número, senón tamén nos íes. Por exemplo, ca, i, un, i, dous, i, tres, i, ca, i, un, i, dous, i, tres, i, ca, i, etcétera. Estou utilizando secuencias de 4 pulsos, compases de 4 pulsos. Tamén podemos utilizar unha palabra de 2 sílabas. Por exemplo, ca, sa, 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 ca, sa. Antes de pasar á seguinte figura, debemos dominar perfectamente as corcheas con o noso metrónomo. A seguinte figura sería meter 3 golpes no tempo de un pulso. Para iso, imos utilizar unha cosa que se chama tresillo. O tresillo o que fai é constreñir as corcheas de tal maneira que caiban perfectamente nese pulso. Por exemplo, imos utilizar as seguintes sílabas. Un, si, yo, dous, si, yo, tres, si, yo, ca, si, yo, un, si, yo, dous, si, yo, tres, si, yo, ca, si, yo, un, si, yo, dous, si, yo, tres, si, yo, ca, si, yo, etcétera. Antes de pasar a nosa seguinte figura, tamén poderíamos utilizar unha palabra de 3 sílabas para dominar estes tresillos que debemos de dominar antes de pasar á seguinte figura, vale? Por exemplo, cerilla, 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 cerilla. Por
último, imos ver as semicorcheas. As semicorcheas é unha figura que é o resultado de dividir unha negra en 4 partes. Por lo tanto, é a cuarta parte dunha negra. Tamén podemos pensala como a metade dunha corchea. Imos utilizar as seguintes sílabas. 1, I, A, 2, I, A, 3, I, A, K, I, A, I, A, 2, I, A, 3, I, A, K, I, A, I, A, 2, I, A, 3, I, A, K, I, A, ou chocolate, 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 chocolate. Unha vez dominadas todas estas figuras individualmente, as negras, as corcheas, os tresillos e as semicorcheas con metrónomo a 40, podemos tentar metelas en secuencias seguidas. Por exemplo, 1, I, 2, I, 3, I, A, I. 1, I, 2, I, 3, I, K, I. 1, si, yo, 2, si, yo, 3, si, yo, K, si, yo. 1, I, A, 2, I, A, 3, I, A, K, I, A. Ou sal, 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 sal. Casa, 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 casa. Cerilla, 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 cerilla. Chocolate, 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 chocolate. Se dominamos o exercicio anterior, seremos capaces tamén de medir figuras máis grandes. Por exemplo, a redonda, que dura 4 tempos. 1, I, 2, I, 3, I, K, I. 1, I, 2, I, 3, I, K, I, etc. Ou, por exemplo, a branca, que dura 2 tempos. 1, I, 2, I, 3, I, K, I. 1, I, 2, I, 3, I, K, I. Tamén, obviamente, existen figuras máis pequenas nas que non nos imos meter de momento, pero que tamén se poden aprender dunha maneira silábica. As fusas, as semifusas, as garrapateas, as semigarrapateas, etc. Non nos interesan de momento. O que sí que nos interesan son os silencios. Eu recordo que, cando eu comecei a estudar música, nos explicaban nun libro que teníamos que estudar que a música, a definición de música era a combinación dos sons no tempo. Realmente non hai nada máis inexacto, porque na música son tan importantes os sons como os silencios. É máis, moitas veces é máis importante o silencio que o propio son. Entón, todas estas figuras lles corresponden uns silencios. Por exemplo, o silencio de negra, o único que teríamos que facer sería non tocar. Por exemplo, vou facer un silencio de negra e tocar unha negra. Un silencio de negra e tocar unha negra, vale? Sería 1, I, 2, I, 3, I, K, I. 1, I, 2, I, 3, I, K, I. Tamén, o mesmo coas corcheas, vou facer un silencio de 2 corcheas e 2 corcheas. Un silencio de 2 corcheas e 2 corcheas. 1, I, 2, I, 3, I, K, I. 1, I, 2, I, 3, I, K, I. O mesmo acontece cos tresillos. Podo facer un silencio, por exemplo, na segunda corchea do tresillo. Un sillo, dous sillo, tres sillo, ca sillo. Un sillo, cao sillo, tres sillo, ca sillo. Ou coas semicorcheas. Por exemplo, vou facer unha secuencia de semicorcheas e vou silenciar a última, a que ten a sílaba un e i a, o a. Un e i a, dos e i a, tres e i a, k e i a. O que vimos anteriormente sérvenos para
gran parte dos compases da percusión tradicional galega. Servenos para compases a 2, como o paso dobre ou como a alborada, servenos para compases a 3, como o valse, o fandango, a foliada, a xota, a mazurca, servenos para compases a 4, etc. Pero un caso aparte é, curiosamente, por sorte ou por desgraza, o compás máis habitual na nosa música, o compás de muñeira. O compás de muñeira conforma un caso aparte porque ten unha particularidade e é que ten unha división binaria pero unha subdivisión ternaria. Que quer dicer isto? Pois quer dicer que para acompañar, por exemplo, unha muñeira co bombo facemos divisións binarias. Por exemplo, 2, 2, 2. Porén, o tambor e a pandereta ao mesmo tempo están facendo unha subdivisión ternaria. Taca, ta, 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 ta. Entón é un compás composto. Para medilo, imos utilizar entón uns números que serían 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No caso que aparecesen 6 corcheas en cada compás. No caso de que aparezan, por exemplo, negra, corchea, poderíamos facer 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Se é o contrario, se aparece corchea negra, poderíamos facer 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, etc. Nada, até aquí este vídeo explicativo da linguaxe musical. Se comprendedes o explicado e o aplicades aos exercicios que colgarei a continuación, poderemos aprender conxuntamente a tocar un pouquiño a percusión tradicional galega. Nada, espero que vos gustase. Se vos gustou, podedes suscribirvos a este canal e tamén podedes suscribirvos ao blog. Nada máis, un grande abrazo para todos.